Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Ai, moi buenos días, Dios e la Virgen María. Dixéronme que sabe vostede moitos cantares galegos. Iso é certo. Mira, é certo que movemos de morrer, Pero vou dicir unha cousa, estou contentísima de estar aquí no programa lugar que os digo sempre, en la televisión de Galicia. Este non é o lugar, é o programa Ai la lelo. Pero que hai la lelo ni que nada? Isto non é para o lugar. Non, é pro Ai la lelo. Ai la lelo, pero logo ti non era José Ramón Jayoso. Pero mire, ti estás seguro de que non era José Ramón Jayoso? Estou, eu non son galloso. Oye, pues mira, perdón que te dije, permito así, eres Juspiriño a José Ramón Jayoso. Mira, galloso é un home, eu son unha muller. Ademais, galloso está calvo, eu teño moitísimo pelo. E ademais, galloso leva o micro así, eu levo o micro así. Ai, pois agora que me xo do micro, polo micro caí, eso non me daba cuenta, mira, ai, por Dios, estou dando de todo. Pero agora que te vine de baixo arriba, ai, mi madre. Estou contentísima de estar aquí contigo. Ti eres super piñeiro, súper porque eres moi baixiño. Estou moi contenta de estar contigo. Galicia, funambulismo, sexo, deportes, humor inteligente. Betty e Costolla. Non o perdan. Salá, vamos para Levinsky. Oh, amigo Joséín. Iso, dende o optimismo e a confianza nas xentes deste país, podemos esperar que numeriños como os que imos ver agora non se repitan nesta nosa televisión pública. Arre, chico, que ben se come neste restaurante, Había tempo que non miñamos. A conta moi asustadiña, así da gusto. Hai que medir a caña de ervas, gloria bendita, Pois agora só queda por decidir, ou Gladys ou Levinsky. Gladys toda a vida, José. Non, todavía dilo ti, Benito, porque a Levinsky últimamente tache moi renovada, Pero de velas que vos apetece coñecer mulleres agora. Non falamos de coñecelas, home, que falamos... Estás atontado perdido, macho. Non te metas con él, Benitiño, non te metas con él. Cochinito non sabe as nosas costumes, Pois como me meto un hostión, vai a saber todas dun golpe. É que non teño cantos. Pois non te preocupes, home, o quedo é de todos. Arre, carallo, Stalin, era ben comunista. Un día, veña, hoxe pago eu, Bueno, e non imos deixar aquí o pobre de Sadán colgado. Dirémoslle que veña con nós. Non vai querer vir. Xa lle costou entrar no churrasco do porco bastante e dale de tempo para que entre nos pedidos. Hai que ser comprensivo, home. Xa el foi tamén ca xente. Vamos para... Sadán, nós arrancamos, Veña, vamos para Levinsky. ¡Malditos pecadores! ¡Eres arder no inferno! Sadán, trae para aquí outro criollo. Xa vai. Mira, cariño, mira que en forma estou, mira. Ui. Apa! Mira agora. Abdominais, agora fago abdominais, mira. Mira que forza los abdominais. Ai, me para a rúa. Ala, xa que marches ten un pouco leite. Era innegociable. Hola, boas. Que maravilla, que comodidade. Que me dera ter este sofá na casa para poder ver cómodas películas de chicas, que maravilla. Vale, en fin, o que viña. Eu estou aquí para poñer en riba da mesa un tema que nos preocupa moito aos profesionais da ruta. O licor café.
Sí, señor, o licor café non debería ser catalogado como bebida alcohólica. Non, o que hai, claro que sí. O licor café é moito que axuda a manter os ollos abertos. É un tema que teñen que tratar vostedes aquí no Parlamento, que para iso nos defenden a todos. É un debate esotérico que non interesa á cidadanía. Ai, non lle interesará a vostede. Pero a xente claro que lle interesa. Mire, o licor café terá alcohol, non digo que non, pero tamén ten café, E que é máis importante? O licor ou o café, Que é máis importante, o café ou o licor? O licor ou o café? Que pasa? Por que me mira así? Non me entende ou que? O seu problema, señoría, é, como sempre, que non se aclara. Que me non aclaro? Claro que me aclaro. Que quere? Que lle diga agora mesmo se bebo ou non bebo licor café para conducir? Quere que lle diga? Quere que lle diga se bebo licor café ou non? Sí ou non? Pois claro que sí, home, claro que sí. Mira, o outro día ia eu pola Bañeza. É mentira. Vale, xa sei que é mentira. En realidad ia para Murcia. É unha periquita que coñecín ali outro día, unha dominicana que está para papal. Pasa que a muller teño que dicirlle que vou a la Bañeza, non sabes? Son estas cousas do matrimonio, home, para que aguante a chispa, señor presidente? Eu comprendo que probablemente para vostede é a mellor estrategia. Home, eu non sei se é a mellor se non é. O que pasa que ata agora funcionoume. Bueno, a ver, falando do licor café, vostedes teñen que mirar este tema. Home, ten que haber alguna forma legal, busca aí para amañar isto, algunha estrategia. Que, non aparece nada, non? Cousa ruín. Pois mire, eu xa non son o primeiro que saquei este tema, Eu creo que xa houve alguén antes que o sacou, pasa que agora non me acordo como se chama. Sabe vostede de quen era a proposta? De don Xerardo Fernández Albor. Ai, sí, home, sí, claro que sí. Vostede visto como un gallo, señor Quintana, claro. Ha de ser o licor café da Allariz. Bueno, a ver se miran de amañar este tema, que nos farían moito favor aos da ruta. Sí. Veña, ala, grazas, Estou na cafetería, se queren tomar un chupitiño por ali, ala vou. Nos barrios máis conflitivos, incrementouse a presenza policial para asegurar unha maior seguridade cidadá. Seguro que esta medida vai amedrentar os delincuentes. Sácate de aí, home, que me das calor. Pero, home, Paco, que estamos sós, podemos facer o que queiramos. Seguro? Segurísimo. Pode comer máis callos? Non me refiro a iso, refírome a xa sabes. Xa sei. Má fabada. Non, Paco! A que te refires? Pois a iso, home. A que? Ao sexo. Podemos facer uso do matrimonio. Ai, sácate de aí, mira que es porca. Xa me escarallaste no día. Ai, Paquiño, mira, temos que facer algo para mellorar a nosa vida sexual, Pero algo, non facemos o suficiente, Ai, non o facemos nunca, home. Unha vez cada 2 meses, a ti pareceche suficiente? Pareceme de sobra. Pois a min non. Mira, eu estou disposta ao que sexa para activar a nosa vida sexual. Xa falaremos deso Non, falámoslo hoxe. Mira, eu estuve lendo revistas e así, podo facer o que ti queiras, Estou disposta a facer o que sexa. O que ti queiras, Paco. O que eu queira, Palmira. O que ti queiras, Paquiño. Ai, mi madreña. Ai. Que pasa? Non te gusta? Sabe que me Vaise a vida costa arriba, non se queixe. E oro ten Alfredo, onde se queirá. Hola, guapo. Hola, Alfredo, ¿qué tal? Póñese como. Moi ben. Pois conteme, como se sentiu esta semana, Alfredo? Ben, con unha certa inclinación á melancolía. Pero, en fin, unha inclinación que... Disculpe un momento. Sí? Ajá. Perdoa un momentiño. Perdoe, Alfredo, é unha chamada urxente dun doente. Se me disculpa un momentiño. Sí. Sí.
Desculpe, doutora, eu... Non, Alfredo, non se desculpe. Vexo que por fin vai canalizando a súa frustración. Imos avanzando, Alfredo. Moi ben. Xa baixo a gente, que tal? Hombre, que alegría de velo. Sí, alegría vai levar agora. Veña, sopla aí. Soplo, claro que soplo. Xa levo 7 días sin parar de soplar. Vai a pola miña cambaia lá, Isto non bota nada, meu pa... Non lle deu a usted, xa verá, isto sí que sople. Sople usted aquí. Sople. Isto é outra cousa, onde vai parar? Es algo? Non, é da casa. Guapa! Maleducado! Na cachonda! Bebe, por favor, A ver, rapaces, un pouco de respeto, caramba, é que... Sí, señor. Só estábamos de broma, señor. Bella, muller, non lle tomes a mal. Miraos, deben levar meses e meses de campaña sen ver unha muller. Claro, con mozos que son e a vitalidade que teñen, claro, ven unha saya e se poñen doentes. Xa, Pepe, ten razón. Tan xóvenes e cos hormonas revoltas. Sabes que? Voy a pedir disculpas. Ai, muller, ai... Xa sei o que estades pensando. Que a miña muller é un pouco remilgada. Ese cara tedes razón. Pero que ela tivo unha educación moi estrita. É filla dun militar e, claro... Mira, se cadra é por iso que non soporta ver a xente que non lle dá respeto ao uniforme que leva. Mira. Que vos dicía eu? Iso que agora son profesionais no exército. Que cando fixen eu a mili... Bueno, daquela... Tamén éramos uns gordos, uns camberros. Que? Queres esto, non? Ai... Toma, anda, toma. Vai con cuidadiño, home, como che ves a un superior sen o pantalón de uniforme. Vas a estar facendo imaginarios no que che queda de mili. Sí, señor. Gracias, señor. Vai, home, vai. Se é boa xente, home. Pasa que son como nenos, ao diciego. Non como na miña quinta, Cuidado. Éramos uns golpes, uns gamberros. Bueno. As que lle fixemos o sarxento, bueno. É a muller do capitán. Uns piropos, pero subidos de ton, Subidiños de ton, non me sabes. Éramos así, éramos unha xuventude un pouco tola, non? Porque estábamos aí... Aquí está, meu cariño, que tal? Hola. Fuiches amable? Amable pero estricta. Ai, así é ela. E por certo... Como vayamos a guerra, que Deus nos colla confesados. Porque estes non teñen aguante ningún, Saberá ela de batallas. Ai, que cousas ten. Ai... Unha estrita a dereita. Venga, agora ras. Venga, agora cuidado, dúas curvas, unha esquerda e outra dereita. Arras. Moito cuidado, venga agora, podes acelerar agora. Máis velocidade aquí, reduce, terreo complicado, ven, arras. Curva dereita perigosa, reduce, logo podes subir a velocidade. Que faz? Íamos de líderes, dalle caña. Como se metía a quinta? Pero que dis? Sí, home, a quinta, como se mete? Que... Eu que sei, home, sempre me confundo coa marcha atrás. Neste modelo de coche, non sei. Teñamos que vir no outro. De seguido, un sketch clásico. Sí, adiante. Boas, que tal? Moi boas. Mire, eu viña a facerlle unha consulta. Vostede dirá. Eu traballo de flexador, non sabe? Pero en realidad a miña paixón é ser artista. Estou pensando en dedicarme á música. Que lle parece? Mire, non é a miña especialidade, pero pareceme ben. E vostede que fai? Toca algún instrumento? Canta ou... Eu fago música con peidos. Con peidos? Sí. Quere que lle demostre? Preferiría que non. Pois tanto me ten porque o vou facer. Voulle interpretar o vals de Strauss o Danubio Azul. Alá vai, Pero... Xa está. Xa está. Efectivamente. Iso era o Danubio Azul. Sí, que pasa? Que lle parece? Pois que lle queda moito que practicar, amigo. É o que di a miña muller. Igual Strauss é un pouco complicado para empezar, non? Pero, que lle parece se lle toco Eres tú de Mocedades? Estupendo, mire, esa canción encántame.
Veña. Veña. Que opina? Voulle dicir unha cousa, vostede non fai música. Vostede simplemente bota peidos, sen máis. E esa canción? Ninguna, esa é unha ventosidade que se me escapou. Escapouselle? Sí, pero que nos imos enganar. Xa, pois a min recordábame o tema da película Memorias de África. Pois agora que o di ten un aire. Un aire? Ia facer un chiste, pero resulta demasiado evidente. Escapouselle. Non, home, non, o propio tema de Memorias de África é que, agora que o dixo, recordoume que a podo tocar. É preciosa, Eu creo que xa conseguín entrar no mundo do espectáculo. Deronme un papel nunha película. Que nervios. Mira, esta escena vai ser importante da película. Entón, chégate a ti e ti daslle plim, pla, plim. E cando este no chan, pa, pa, un par de patadas. Que? Todo claro? O sea, cando veña eu, pa, unha piña, e outra piña. E despois no chan, patada e patada. Sí, moi ben, todo claro, non? Sí, pero non lle farei dano. Non te preocupes, un especialista dos mellores que hai. Non lle vas facer nada. Veña, listo? Sí. Veña, todo arriba. A ver, cando veña eu, pa, unha piña, outra piña, despois outra piña, despois no chan, patada, patada, patada. Que entre, maquilladora. Non se me pode esquecer. Que entre, maquilladora. Veña, cando veña, pa, toma, piña. Agora no chan, patada, patada, e patada. Dios! Que tal, Steven? Ben, non? É que eu cando me poño... Digo, chica, esta situación non aguanto máis. A mí sácame das miñas casillas, Bueno, se non te levas co presidente da comunidade, o mellor é dialogar. Dialogando se entiende la gente. Dialogar con quen se non hai quen fale con el. Pois logo non me di que non podo telo porco no trasteiro. Toda a vida jardando porco no trasteiro. E agora dime que non pode estar. Que mal lle fai o porco el no trasteiro, caralho? Mira, se mete co porco, acaba gobernando a túa vida. Ainda non sabe lo peor. O do churrasco. Toda a vida facendo churrasco na ventana do baño e agora que non podo que sei que lle fumo a roupa aos veciños. Te viches cousa con ele. Mira, vouche decir unha cousa, É que non che pareza mal, miña irmanciña. Que me vai parecer vindo de ti, non me parece nada mal, Aladín. Eu son ti e convocaba unha reunión dos propietarios da comunidade. Ai, que veches vivoriña. Oiche, ti cando te pos a pensar en plan político es tremenda, A ver, reunimos aquí hoxe porque hai que tratar un tema moi importante, que é votar fora o presidente da comunidade. Por tirano, por maleducado e por desgraciado. Estamos de acordo? Ai, que credibilidade tes. Ti valías para pedir as firmas da concentración parcelaria. Non había unha protesta, iba todo pa diante. É que eu cando quero teño un peco, filla. A ver, veña, volvendo ao tema do presidente da comunidade. Hai no que votar fora, Porque é un repugnante. É o tipo máis miserable do mundo mundial. Non hai outro máis repugnante que ele. Aí está, caracho. Falando ben. Hola, estabades aquí? Sí, estábamos aquí. Que pasa, que tamén é delito, ou que? Non, é que se me ocorreu que como sobraron cartos da cota anual, podíamos facer, non sei, algo bo, non sei, apadillar un par de rapaces do Perú. Pero vos non vedes que non hai maneira de que aprenda este desgraciado? Entón, que, parece vos ben? Pero que apadriñar rapaces? Non haberá rapaces bastantes en toda Galicia entera para ir a buscar os chinitos a outro mundo? Non son chinitos, son do Perú. Nin chinitos, nin japoneses, nin Constantinopla, nin Bueno, víbora! Que? Non te ensañes tampouco, que a primeira xa la... Mira quen se ensañou! Non era tan difícil, miña filla. Estábamos empezamos a conversación con moito tino. E todas calmadas, solo pedíamos convivencia. Ves? Buah, miña nai díxome que non facía nada de deporte. Como que non, Costolla? É o que facemos todos os días. Pero se nós non facemos deporte. É o botellón, que crees que é o botellón? Claro, pois tamén tens razón. Aí está, Costolla. E dalle vou dar aí un repaso aí, Que te parece? Dale. Aí va la hostia, venga. Aí va. Oito segundos. A ver se superas esa. Buah, pero fixéchelo moi ben, Costolla, dale. Toca
che. Boa, Betty. Pa min que isto de botellón é o deporte máis duro do mundo. Descarado, Costolla. Ao lado disto, ciclismo é unha mariconada, né? Descarado. Ademais, aquí non hai doping. Claro que non. Que che parece si lle damos outra para ir entrenando por Tigueira e todo eso? Costolla, quitas as tarpas. Quitas as tarpas, Costolla, que te vai venir. Sí, Costolla, estamos en lo que estamos, oíches? Dedicación, sacrificio. Veña, dalle aí, Costolla. Pues voulle dar outra voltiña, Aí vamos. Costolla, ainda te vas lesionar e estamos en plena tempada. Enfadeime coa miña nai. E logo? Porque outro día levei a casa ao meu novo mozo. A Óscar? Non, ese é o da semana pasada. Xa? Non, con ese estuve ata luns. A Lois, tía, a Lois. Pues, foi un desastre, tía. Va, a familia sempre fai igual. Non lle cae ben a tua nai. Que va? Levase fenomenal. Están agora mesmo pasando un fin de semana nunha casa de turismo rural, tía. Pero é un desastre, o peor que podían facer. Buah, xa o sei, tía. Pero como se lles puido correr facer tal barbaridade? Que vergonza. Verdade, tía. É unha casa de turismo rural. Buah, pero se iso xa non se leva. Iso mesmo lle dixen eu, pero non me fixo nin caso, tía. Que vergonza, que pensará a xente? Que horror. Vaya, perdino. Tantos estudos e tanta preparación para nada. Todo o que fixen por él non valeu de nada. Pero, doutor, se o paciente está vivo. Non falo do paciente, imbécil, falo da maquiniña. Estiven a piques de facer partida, de establecer un novo récord. Sabe lo que iso? Pero, doutor, agora sí, váisenos. A mí dame igual, non son desta planta. Vim aquí para estar tranquilo e concentrado, entendes? Pero, doutor, non pode deixar así. Parte de imbécil. Mire, eu é que non podo facer nada. A min acabouseme agora mesmo o turno. Mire, vostede non se preocupe. Eu o luns veño con un especialista e xa o atende, vale? Din que a nova fichase é un extremo moi elegante. Sempre pensamos que un xeito exagerado de falar. Pero neste caso, podemos afirmar sen temor a equivocarnos que realmente este é un extremo moi elegante. Que faz? Nada, colocándome o pelo. Pensei que estabas intentando ligar con o home de aquí. Pero que dis? Non sei onde sacas esas cousas. Bueno, xa sabes que a mí non me gusta que mires outros homes, Eu teño moi mal carácter, cuidado. Pero serás parviño. Si iso teño ollos para ti. Ai. Canto te quero, miña solla, que sorte teño contigo. Cariño, vou un momento servido, Sí. Veña, vai, corre, ala, corre. Hola, que tal, como te chamas? Que bonita. Pero bueno, ¿pero qué está pasando aquí? Pero esto es imperdonable. Perdón. ¿Qué perdón, ni qué? Que pasa? Déxame que te explique. Mira, non hai explicacións que valgan, Esto non se pode conseguir. Non se pode aturar unha situación así, home. Mira, por favor de levantarse no meu centro, Ai, home, que vergonza, Cousas que non poden ser e non poden ser. Vas un momento de servicios até que lle quitan un sitio, home. Di que sí, ten razón. De verdad. Que educación, que pouco sabemos de usar, claro. ¡Ay, Galicia! O gran equilibrista Monchiño, por primeira vez en Galiza, facendo demostración de que é o mellor do mundo na súa especialidade. Aquí vemos unha mostra da súa galeguidade. Monchiño é maravilloso! Ostras, Farruco! Ei! Vamos tomar unhas tazas por aí! Me cago en tanto tempo sin velo. Amigas e amigos, parecía que hoxe todo ia ben, que non tería que comparecer ante todos vostedes
para lamentarme por un deses chistes de mal gusto impropios deste tempo que estamos a vivir. Pero non, estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexa. Que día tan bonito. Que fermosa é a primavera. E que bonita é Galicia. Caramba, menuda chavala. Ostras, que na pillara. Veña, Avellán, a por ela, que ti podes. Desculpa, periquita. Queres vir comigo? Vou che amosar o ceo. Pero que faz, tío? Ostras, é un home. Perdón, vostede disculpe, foi un erro sen mala intención. Nada, nada. Que caramba, tampouco hai por que matar a fantasía. Como isto? Crecendo. Que máis nos queda por ver? A onde imos parar? Señoras e señores, amigas e amigos, todas e todos. Ata a semana que ven. Eu? Arre, carallo, que viniste. Tes unha empresa que indiola. Vai te teu sangue para a cabeza, carallo. Que dirá a xente? Bueno, non te metas con él. Espera que iba mal.